santificado sexa o teu nome. Veña a nós o teu reino, fágase a tua vontade así na terra como no teu. O pan noso de cada día dánolo hoxe, e perdoa as nosas débedas, así como nos perdoamos os nosos debedores. E non nos deixes caer na tentación, mas libéranos do mal. Amén. Deus te salve María, chees de graza, o Señor é contigo. Bendita ti és entre todas as mulleres, estás te quedando dormida. E bendito é o froito do teu ventre, Xesús. Santa María, Nai de Deus, estou perfectamente esperta. Prega por nós, pecadores, agora e na hora da nosa morte. Amén. Deus te salve María, chees de graza, estás te quedando dormida. O Señor é contigo, bendita ti és entre todas as mulleres. Que te los ollos pechados, Catarina. E bendito é o froito do teu ventre, Xesús. Santa María, Nai de Deus, prega por nós, pecadores. Pecho os ollos para concentrarme mellor, agora e na hora da nosa morte. Amén. Deus te salve María, chees de graza, pecha los ollos para dormir. O Señor é contigo e aproveita los intres. E bendita ti és nos que eu rezo entre todas as mulleres para dormir, Catarina. E bendito é o froito do teu ventre, Xesús. Santa María, Nai de Deus, prega por nós, pecadores, sempre coas túas insidias. Agora e na hora, pois trabucaste dolores, estou esperta, ben esperta da nosa morte. Amén. Deus te salve María, chees de graza, o Señor é contigo. Non sei por que te acollín esta casa, non sei. E bendita ti és entre todas as mulleres. Caridade, foi por caridade cristiá. E bendito é o froito do teu ventre, Xesús. Santa María, Nai de Deus, prega por nós, pecadores. Son eu que mantén esta casa. Este caserón son eu que limpa, que enfrega, que enterma de ti, tollida como estás. Iso sí que é caridade cristiá, agora e na hora da nosa morte. Amén. Deus te salve María, deixa de dicir mentiras diante da imaxe da dolorosa Catarina. O Señor é contigo e bendita ti és entre todas as mulleres que vas podrecer no inferno. E bendito é o froito do teu ventre, Xesús. Santa María, Nai de Deus, prega por nós, pecadores, agora e na hora da nosa morte. Amén. Deus te salve María, chees de graza, o Señor é contigo. Non ten sentido ningún que apareza agora por aquí. E bendita ti és, coido que nin a recoñecerei entre todas as mulleres, 15 anos en dar sinais de vida. E bendito é o froito do teu ventre, Xesús. Santa María, Nai de Deus, non foron 15 anos, que foron 14. Prega por nós, pecadores, e esta tamén é a súa casa, podía volver cando quixera. Agora e na hora non sei como tardou tanto, teño moitísimas ganas de vela. Danos a morte. Amén. Deus te salve María, supoño que virá co fillo ou a filla, o que sexa que tivera un descoñecido. Chees de graza, o Señor é contigo e bendita ti és, xa será maior 12 ou 13 anos. Entre todas as mulleres e bendito é o froito do teu ventre, Xesús. Santa María, Nai de Deus, botar dese xeito da casa unha filla. Unha pecadora. Prega por nós, pecadores, pecadores, agora e na hora da nosa morte. Amén. Deus te salve María, chees de graza, o Señor é contigo. Bendita ti és entre todas as mulleres e bendito é o froito do teu O froito do teu ventre, o froito do teu ventre, o froito do teu ventre. Xesús. Santa María, Nai de Deus, prega por nós, pecadores, é unha nena, agora e na hora da nosa morte. Amén. Deus te salve María, chees de graza. E ti como o sabes, o Señor é contigo. Dixenche que nunca máis falaras con ela, ti como o sabes. E bendita ti és entre todas as mulleres e bendito é o froito do teu ventre, Xesús. Santa María, Nai de Deus, como non ia falar con ela? Algúnha vez falei por teléfono, pero falei. Prega por nós, pecadores, agora e na hora da nosa morte. Amén. Deus te salve María, chees de gracia. Presentarse agora aquí, despois de 14 anos vivindo como unha bandoleira. O Señor é contigo e bendita ti és entre todas as mulleres, cunha filla de 13 anos, unha filla do pecado, do peor pecado, e bendito é o froito do teu ventre, Xesús. Santa María, Nai de Deus, por fin poderei nas ver e abrazar. Prega por nós, pecadores, agora e na hora da nosa morte. Amén. Son unha mala filla, desaparece 14 anos en dar sinais de vida. Estaba embarazada. A súa nena será agora unha fermosa rapariga de 13 anos. Ai, que ganas de velas. E de súpeto, sen dar ningún tipo de razón nen motivo, envíanos unha carta na que nos di simplemente que día chegará. Non deberíamos abrirlle a porta. Esta é a súa casa. Como non imos abrirlle a porta? Porque non sabemos quen é. Unha descoñecida, unha auténtica descoñecida. E a túa filla como vai ser unha descoñecida? Son a túa filla e a túa neta. Dúas descoñecidas. A neta, sí.
Que ganas de coñecela. E será igual a súa nai? Daquela será unha mala filla. Se cadra é como a aboa. Como? Tuzará e rabuda. Recemos agora a salve. Deus te salve, Raíña e Nai de misericordia, vida, doçura e esperanza nosa. Deus te salve a ti. A ti chamamos, os desterrados fillos de Eva. A ti suspiramos, xemendo e chorando neste val de vaguas. Ea pois, señora abogada nosa, volve a nós estes teus ollos misericordiosos. E despois deste desterro, móstranos a Xesús, froito bendito do teu ventre. Misericordiosos. E despois deste desterro, móstranos a Xesús, froito bendito do teu ventre. Oh, clementísima, oh, piadosa, oh, doce, sempre Virxe María, prega por nós, Santa Nai de Deus, para que sexamos dignos de alcanzar as promesas do noso Señor Xesucristo. Prega por nós, Santa Nai de Deus, para que sexamos dignos de alcanzar as promesas do noso Señor Xesucristo. Amén. Non te asustes, Sol. Soamente unha imaxe da Virxe. Veña, dame a perruca. Que hai que poñerlle outra vez a Virxe María? Non ves que así calva non lle gusta estar? Anda, dama, non sexas mala. Veña, Sol. É moi teimosa. Quererá poñerlle a mesma perruca. Sempre que descobre algo, quere pola súa man volver facelo intento. É moi teimosa. Como a súa nai. Teimosa como a súa nai. É a súa aboa. Sol, non, así non é. Pois eche xa do revés. Sol, Sol, que bonito nome. O Sol, a estrela máis importante. Como a ti, o astro rei, a nena raíña. Non é por iso. Non se chama Sol polo sol. Chámase Sol por soledad. Chámase Soledad. Ese nome non se pronuncia nesta casa. Por que non se vai pronunciar? É o nome da miña filla. Por que o nome da miña filla? Que non está. Que está consumíndose no inferno por sempre xa máis. Non digas parvadas. Por pecadora. Non chores, Sol, non chores. Pois a miña filla chámase como a miña irmá, Soledad. Un nome moi fermoso. Soledad. Soledad. Deixa de repetir ese nome. Esa palabra aquí está prohibida, oiches? Prohibida. Como pudeches poñerlle ese nome a nena? Soledad. A nena! Como pudeches poñerlle ese nome? Eu puxenlle o nome da miña irmá morta a miña filla, que é o lóxico o normal. E porque é un nome moi fermoso. Non fago como a ti, que lle posa a perruca feita cos cabelos da miña irmá morta a virxe. Vaya repugnante fetichismo. Blasfema, es unha blasfema. A blasfemas ti, o cabelo de Soledad na virxe. Vaya idea. Por que viñeches? Que faz aquí? É a súa casa. Tía calar. Non penso calar.
É a súa casa, podía vir cando lle petase. Despois do que fixo non. Que fixen? A ver, que fixen? Fuxir. Fuxir do inferno. Fuxir daquel cárcere onde me mandaches. Fuxir da represión e do maltrato. Mandeite onde debía mandarte. Cando unha filla dunha boa familia como a nosa peca. E dalle co pecado. Sí, pecado. O pecado máis horrible que pode cometer unha nena de 16 anos. Quedar embarazada. Sí, quedar preñada polo deno, ser usada por Satanás. Non foi Satanás, foi Ti o cala! fillo- No lugar de protexerme e coidarme, desatendicheste de min. Mandaras a terrible casa de Bilbao a unha pobre nena indefensa. Era o lugar axeitado, un fogar de monxas para fillas descarreiradas de boa familia. Descarreiradas. Un reformatorio. Un presidio para malparir lonxe da sociedade. Un lugar onde agochar as vergoñas familiares. Un tormento. E desapareciches dali. Claro, en canto din a luz, en canto saíndo parto fuxín. Tiña que fuxir ou arriscarme a quedar ali pechada até os 25 anos. 9 anos máis naquele inferno. O mellor que fixen foi desaparecer. Nunca máis deches conta da tua existencia. Para min deixou de existir. E ti para mí. E aí está o froito do pecado. Unha subnormal. Non é subnormal. Ah, non? Daquela que? Autista. Subnormal, pois. Unha fermosa nena como astro rei. Un sol. Por que viñeches? Veu mostrarnos un sol. Contesta. Así é. Quería que coñecerades a Sol. Eu non quería coñecela. Como non ías querer? É a túa neta. Non. A filla de Satán. A encarnación do mal. O pecado feito carne. E un sol. Teño cancro. Descubríronme un cancro, un tumor no pulmón dereito. Malo. Sí, maligno. Déronme os meses de vida. Os meses. Parece ser que é dos máis agresivos. Teño que facer unhas sesións de quimioterapia e despois xa se verá como evoluciona. Non hai que perder a esperanza. Deus é máis bondadoso do que adoitamos pensar. Deus tamén é xustiza. Pedinlle ao médico que non me mentise e pregunteille canto me daba de vida. Díxenlle que tiña unha filla pequena e precisaba información para deixar todo arranxado. Uns meses contestou. Uns meses. Sí, uns meses. Pregunteille cantos. Non moito, respondeume. Poucos. Sí, poucos. Xa vedes, a vida ás veces é cruel coa xente nova. Sí. Moi cruel. A vontade de Deus é inescrutable. Teño 30 anos e unha filla de 13 que me necesita. Que me necesita moito. E, sen embargo, terei que preparar todo para o final. Por iso viñeches. Sí, Sol non ten a ninguén máis. Estábamos soas, pero vivíamos felices até que... Non quero que quede soa ou a meta en algunha institución. Só dela súa única familia. Castigo de Deus.
Quero que coides dela, Catarina. Que coides dela. Claro que sí, miña filla, claro que sí. Anda, veña, non chores, vamos. Non podía perdoarlle o que me fixo, por iso nunca regresei, entendes? Claro que sí, miña nena, claro que sí. Todo se arranxará, xa verás. Todo se arranxará. Este. Cambiou moito. Non é a mesma. Sempre foi igual. Non. Hai anos, se cadra moitos anos, era diferente. Sempre foi unha beata cruel e despiadada. Des que morreu a tua irmá... Desde que se suicidou, Soledad. Puido ser un accidente. Apenas a recordo. Eu era moi pequena. Andaba pola casa como unha alma en pena. Tiña unha longa melena, diso sí que me lembro. A min fascinábame a melena da miña irmá maior. Primeiro o do teu pai, aquelas viaxes tan perigosas. Que viaxes? Agora entendo aquelas ausencias prolongadas. Fuxía desta casa como fixemos todos. Uns dun xeito e outros doutro, pero todos fuximos. Viaxes. Fuxidas. Desaparecía. E cando congregaba o valor suficiente volvía. Eu vivín na súa ausencia. Pero cando chegaba con aqueles extraños regalos, todo era ledicia. Lembro que unha vez me trouxe unha boneca con corpo flexible, como de carne. Non era dura, de porcelana como adoitaban ser todas as bonecas de entón. Era branda como de carne. E a miña irmá trouxolle uns patíns rarísimos, tiña rodas aliñadas. Unhas toladas. Sí. A min dunha das súas viaxes trouxome un bañador de 2 pezas. Ai, que home, que home. Pero as súas ausencias fixéronse cada vez maiores. E de pronto, sen decatarnos, nunca máis volveu. Eran moi perigosas as súas viaxes. Non digas parvadas, fuxiu. E cando xa estaba claro que nunca máis volvería, cando todos na casa asumimos a súa constante ausencia, a miña irmá Soledad, sen poder resistilo, suicidouse. Foi un accidente? Tirouse pola fiestra alta do torreón. Benxamín atopou o seu corpo esnafrado contra a pedra da esplanada. O día seguinte, pola mañá cedo, suicidouse farta de aturar a mamá. Farta desta casa. Farta de que mamá lle botase as culpas de que papá desaparecera. Fuxiu a súa maneira desta casa para sempre, como fixera papá, como fixemos todos. Era unha nena enferma, sempre pálida, sen querer comer. Non saía do seu cuarto. Sempre a chorar, a chorar. Eu preguntáballe, por que chora, Soledad? Ela sempre me respondía, non o sei, non o sei. Era 12 anos maior que a min e, sen embargo, sempre teño presente a súa imaxe, vagando pola casa como se non fora ningures. Sempre en camisón e coa súa longa melena solta, como a unha aparición, como a unha fantasma. Era moi boa. A rebelde da familia sempre fuches ti. Desde cativa, como teu pai, sempre disposto a rebelarse por todo. Por favor, Catarina. Cando eu non estea, encárgate de Sol. Non
che vai pasar nada, miña nena. Agora hai moitos descubrimentos. A ciencia avanza, algo descubrirán. O que avanza. O que avanza é este cancro maldito. Sinto perfectamente. É como ter algo dentro de ti, pero alleo que te consume aos poucos. Vou morrer pronto, Catarina. Vou morrer. Non digas iso. Teño que dicilo e repetilo en voz alta para que eu tamén sexa consciente. Teño que convencerme a min mesma e así preparalo todo. Porque dentro de min hai un rexeitamento tan potente que ás veces penso que é unha brincadeira, que non é verdade, que é un mal soño. Pero non é verdade, unha maldita verdade. Mira que chega. Ola, Sol. Ves acompañada do teu camelo favorito. Dille a Catarina o que é. Un camelo? Non? Filiberto non é un camelo. Que nome tan bonito. Filiberto. É un fermoso nome para un camelo. Non é un fermoso nome. Claro que é un fermoso nome de camelo. Non é fermoso. Filiberto non é un camelo. É un dromedario. Claro. É un dromedario. Filiberto é un dromedario. Escoiteino pola radio. O generalísimo Franco está mal. Púxose enfermo. Xa é maior. Calquera achaque, por moi generalísimo que sexa, non se librará dos anos. Sí, na radio dixeron que é un proceso gripal. E que a causa diso sufriu unha crise de insuficiencia coronaria aguda, pero que xa está mellor. Velo, ten moitos médicos os seus servizos millores. Non me gusta nada. Imos rezar para que lle volva a saúde. Achaques de vello. Pregaremos pola súa melloría. Non contedes conmigo. Comezaremos cunhas ladaíñas que sempre foron moi milagreiras. Cando queiras. Señor, ten piedade. Cristo, ten piedade. Señor, ten piedade. Deus, Pai Celestial, ten piedade de nós. Deus, Fillo, Redentor do mundo, Espírito Santo, Santísima Trindade nun só Deus. Santa María, prega por nós. Santa Nai de Deus, prega por nós. Santa Virxe das Virxes, prega por nós. Nai de Cristo, prega por nós. Nai da Igrexa, prega por nós. Nai da Divina Graza, prega por nós. Nai Purísima, prega por nós. Nai Castísima, prega por nós. Nai Inmaculada, prega por nós. Nai Amada, prega por nós. Nai Venerada, prega por nós. Que foi? Quen anda aí? Quen é? Ai, meu Deus! Soledad! Soledad, a miña filla! Meu Deus, que faz aquí? A alma en pena de Soledad! Meu Deus!
Deus! A miña filla morta. Que faz aquí? Arreda, arreda! Satán no corpo de Soledad. Arreda, arreda! Non me levarás contigo. Pero que dis? Que dis? María, nai de graza, nai de misericordia, deféndenos dos nosos inimigos, ampáranos agora, mas na hora da nosa morte, amén. Gloria ao Pai, ao Filho, ao Espírito Santo, como era nun principio, agora sempre, por os séculos dos séculos, amén. Pero que pasou aquí, Unha visión, Catarina, acabo de ter unha visión horrible. Volviches te dormir sen tomar a infusión e soñaches? Non foi un soño, Catarina. Foi unha visión infernal. Sí, senta e toma infusión, que xa estará fría. Era Soledad, a miña filla. Soledade está morta, hai máis de 20 anos que morreu. Pois daquela era o demo encarnado no corpo de Soledad que veu visitarme. Claro, claro. A ver, fai ti tamén un esforzo que senón non podo. E faloume. Soledad, Si, a alma en pena de Soledad. e que dixo? Que sentaras e tomara a infusión, non? Déixate de brincadeiras, que foi certo. Vina como te vexo agora a ti. E falou. Si, falou. Se ti non axudas vas quedar aí no chan para sempre. Dame o bastón, anda. Faloume. A ver, a modo. Ai, Arriba, ai, a ver. arriba. Así, así, moi ben. Ai, Ala, veña. Toma infusión. E faloume E que dixo? que nesta casa entrou o pecado, que entrou o maléfico, Catarina, o maléfico. Se dixo todo iso, aínda falou. Non infernes, Catarina, escoiteino perfectamente, era alma en pena de Soledad. Ai, meu Deus, canto está a sufrir esa pobre pecadora. Xa está fría, vou quentala de novo. Albergades o maligno, dixo. E mentres enseñore nesta casa, eu vagarei en pena. Iso foi o que dixo, que mentres estea aquí o maligno, ela pagará por todas as estancias da casa, como alma en pena. Temos aquí a imaxe da Virxe. Onde vai a perruca da Virxe? Velo? Temos aquí a imaxe da Virxe María Dolorosa. Non permitirá que entre ningún maligno nesta casa. Esqueces algo moi importante. O que? É unha muller. Como? A Virxe é unha muller. As mulleres somos febles ante o maligno, que ademais é masculino. O masculino sempre superou o feminino. É lei de Deus. Xa, pero é a nai de Deus. É que? Pois que as nais sempre mandaron nos fillos. Pero non nos inimigos dos fillos. Aquí entrou o maléfico e nin ela foi quen de evitalo. Onde entra o pecado se non se pon remedio, de seguido entra o maligno para enseñorar. A tua filla Lola xa purgou polo que fixo, pagou por iso. Xa pasaron 14 anos, aínda va seguir con esa teima. Non é a miña filla. Ela non é o maligno. Ela tamén está posuída. Está baixo a vontade do mal. Daquela quen? A nena. Sol. A nena. Ela é a encarnación do maléfico. Ai, que botalo daqui, que volva, onde saiu, que volva ao inferno. Desvarías. Vou que tal infusión e vala a tomar. Xa verás que ben dormes, sen visións nin nada. Esta estúpida non acredita. Teño que ser eu, como sempre, quen tome as decisións. Eu, unha muller tollida, será quen terme deste fogar. Eu, como sempre, o mastro firme que manteña pura e inmaculada esta casa. Sei que son probas, Señor, todo o que me mandas son probas para que eu me manteña firme como a fragua ao aceiro da espada que o fortalece para loitar contra os inimigos. Pero son unha muller, Señor, ten piedade de min. Veña, toma isto.
Toma tamén esta pastilla. De que? Ai, son as pastillas que receitou don Menancio para que dormas ben. Dame media. Non, toma unha. Que media xa non che fai efecto ningún. Ti tamén queres anestesiarme? Sí, muller, sí. Para que cales un pouco. Xa tomarei, deixa aí. Diso nada. Vou quedar aquí até que tome la pastilla e toda a infusión. Se marcho non tomarás nada e volverás ter pesadelos. Non foi un pesadelo. Vivino con total claridade. Os pesadelos tamén se ven con total claridade. Non debemos abrirlles a porta desta casa. Cando chamaron por primeira vez, non debemos abrirlles. E deixalas fora coa noite que facía. Ti desvarías. Deus di que hai que ser hospitalarios. Pero non co maligno e os seus emisarios. Ui, coido que vas ter que tomar máis dunha pastilla para sacar desa cabeza tanta mala idea. Ti o que queres envenenarme, acabar comigo é o que queredes todos. Pero non o ides conseguir. Teño a Deus da miña banda. A Deus e a toda a corte celestial. E non serán moitos. Burlaste, Catarina. A burla é a arma secreta do maligno. Búrlate todo o que queiras. Eu mantereime incólume. Eu serei forte. Como o mastro maior nas treboadas. O mastro maior era precisamente o que rachaba nas treboadas. Segue coas túas burlas que non me fan mal. O contrario, fanme manterme forte nas miñas posicións. Deixa de falar. E toma a infusión que volverá a mornar. Ai. Non lle quedou un pouco ladeada a perruca virxe? Xa está. María Dolores, non me estarás enganando. A conto de que? Se é así, que o inferno te leve. Amén. Aquí está ben, Sol. Dasme a Filiberto? É para min. Grazas, moitas grazas. Ben, que quero darche un bico. Podo darche un bico, Sol, Vaya, que escena máis tenra entre nai e fillo. Pois non sabes o que Sol acaba de regalarme. Non, O seu ben máis prezado. Sol acaba de regalarme a Filiberto, o seu dromedario. Nunca se separou del, pero esta vez decidiu cedelo. é que é unha nena moi boa. E quere moito a súa nai. E coida moito, verdade? Cando teño sede tráeme auga e sempre recorda que ora debo tomar a medicación. Ten unha memoria prodixiosa. Se non fora por ela, eu deixaría pasar as tomas máis dunha vez. Son tantas. Traesme un vaso de auga, cariño. Como te atopas? Ben algo cansa. Catarina, para que nos imos enganar? Aproxímase o final. Non digas iso. É a verdade. Unha persoa relixiosa como a ti non debería andar con mentiras. Nin sequera con mentiras piadosas. Teño che envexa, Catarina.
A min sempre fui unha criada para todo. Pola comida e a cama, unha criada para todo, unha escrava. Teño che envexa porque és boa e crees que despois hai un ceo. Pero eu sei que despois será a nada. A nada máis absoluta e iso desespérame. Non blasfemes. Non me digas iso. Así me falaba sempre a monxa de Bilbao cando eu renegaba da miña situación. Non blasfemes, Lola, que é un pecado mortal. O que era un pecado mortal era o que facían elas. A túa nai mandou ao lugar adecuado. Non podías quedar aquí e ser pedra de escándalo. O lugar adecuado era un cárcere. Un reformatorio onde arrincaban todos os teus dereitos e mancaban a túa dignidade. Ademais, facían experimentos con nós. Experimentos. Pinchábanos todos os días mesmo embarazadas. Puxéronnos non sei cantas vacinas. Eu dicíalle a monxa que facía de enfermeira non será malo para o bebé. A que mala esti, respondíame, e veña a pinchar. A túa nai falou coa túa madriña Outra que tal? que como formaba parte do padroado de protección á muller aconselloulle o centro das adoratrices de Bilbao. Un lugar moi discreto, onde poderías parir sen escándalo e agochada dos ollos da sociedade. Naquel centro maltratábase as mulleres. Unhas nenas menores que o único pecado que cometeran fora quedar embarazadas. Pareceche pouco. Moitas delas foran forzadas por algún familiar adulto. Pero non se atrevían a dicilo. E aínda que o confesaran, non acreditarían nelas. Embarazadas. Non se queda preñada que non quere. Non digas parvadas. Unha rapaza de 12 anos. 12 anos. Que chegou de Barcelona fora forzada polo seu curmán maior. E fora precisamente a súa tía, a nai do individuo, quen a denunciou o padroado. E ali nos tiñan embarazadas e como escravas. Traballando de sol a sol. Dábannos pouco de comer e cando algunha protestaba recibía unha malleira por resposta. O que máis lle prestaba era que a base de golpes e maltrato abortases. Así o problema quedaba resolto. Por decisión divina, como elas dicían. Unhas asasinas. Cando eu estaba parindo, como berraba moito coas dores das contraccións, a monxa que estaba ali ríase. En un momento díxome: puta, non pensabas nisto cando estabas debaixo del? Non, respondínlle chorando. Non estaba debaixo del, que estaba enriba, cabrona! Custoume fregar de xeonllos todo o corredor nada máis parir, aínda sangrando. Pero non debiches fuxir. Como que non? Non. De contado comprendín que tiña que fuxir dali, porque elas non che daban a alta nunca, man de obra de balde. Moitos manteis me fixeron bordar. Nos poucos meses que estiven ali fixen de todo. Vainica e niño de abella. E moitísimos dromedarios de peluche me fixeron coser. Eu quedei con un para a miña filla, porque ali non tiña nada para os bebés. Elas vendían a bo prezo que facíamos, pero nos diso nada víamos. Pasaba consulta cada semana o doutor Vilas. Un médico coas mans moi longas, que sempre lles dicías que xa pariran. A semana que ven douche alta. A semana que ven. Pero teste que portar ben. Nunca chegaba a semana que ven. Tiveno claro, eu en canto parira tiña que fuxir. Dando tombos polo monte adiante cunha filla. Que desgraza. Tamén podía ser sen a filla, porque ali roubaban os bebés. Pero que dis? A moitas despois de parir dicíanlles que naceran mortos, pero non era verdade, roubábanos. Vendíanos as familias da alta sociedade que non podían ter fillos. Os bebés que ían ao botiquín nunca máis volvían. Por iso, os poucos días que estiven ali nada máis parir, nunca me separei do meu. Ti toleache? Dígoche en serio, Catarina, moitas roubaron os bebés. O padroado de protección á muller, que tan fachendosa preside a muller de Franco, Carmen Polo. É unha tapadeira de latrocinio de bebés, iso é. Cando había visitas de fora, todo parecía moi bonito. Puñan os berces en exposición e as visitas pasaban revista, como nun mercado. O día seguinte desaparecer algún bebé. Santísima Virxe dolorosa. Ainda me lembro de Rocío, unha rapariga loira e duns 15 anos. Non falaba con ninguén e era medorenta como a un ratiño, sempre calada.
e sempre agochada nos corrunchos das estancias. Viñera dunha aldea de Asturias, unha aldea perdida nas montañas, que mesmo quedaba illada pola neve varios meses nos invernos. Cando lle falaba estremía, e non era capaz de responder a nada do que lle preguntaras. Todo a confundía. Estaba preñada de varios meses. Rumoreábase que fora violada polos seus irmáns maiores. Cando pariu, regresou da Dolorosa transformada. Chamábamoslle Dolorosa ao paritorio. Volveu transfigurada, chea de amor e ledicia por aquel pequerrecho bebé que tiña entre os seus brazos. Unha vez unha monxa díxolle que tiña que levar o bebé para cambiarlle o cueiro, e nunca máis o devolveu. Rocío non o puido resistir e tirouse polas escaleiras abaixo. As escaleiras chamábamoslle o trampolín, de tantas como se tiraban por elas desesperadas. Un accidente, dicían as monxas, caeu polas escaleiras. Non podo acreditar no que contas, pero unhas monxas da caridade... Cando unha vez chegaron dúas rapazas chorando cos peitos vendados, dicindo que lle roubaran os bebés. Decidino. A min non me ian facer o mesmo. E recén parida, ainda sangrando, metín a sol nun cestiño e saltei pola fiestra. Fun a Madrid, que ali tiña uns amigos universitarios que me agocharían. E ali pasei os últimos 14 anos, protexida polos comunistas, polos non crentes, polos fillos do inferno. Loado sexa o Señor. Ti imaginas, Catarina, ti imaginas o que faría a familia receptora cando descubrira a enfermidade de Sol? Sabe Deus, devolverían a hospicio ou manterían a pechada de por vida para que non se descubrise a súa desgraza. Non, tiña que sacala dali. Tiña que fuxir como fose. E iso foi o que fixen. Non podo creer o que contas. Non o podo creer. Pois así foi. O padroado de protección á muller. O padroado de explotación á muller debería chamarse. A historia deste país nestes anos é unha repugnante ringleira de mentiras horrendas. Non pode ser. Deus non o permitiría. E menos a Virxe María. Esa é a demostración de que Deus non existe. Porque se existise non permitiría todas esas atrocidades. Lola, por favor. Escandalízasme. Moitas grazas, amor. Moitas grazas. Acaba de acontecer unha grande desgraza para nós. Para todo este país. Dixérono pola radio. Morreu Franco. Sei que mesmo saí o presidente do goberno na televisión dicindo a mala nova. Españois, Franco morreu, dixo. Hoxe é un mal día. Que vai ser de nós? Que vai ser deste país? Por fin algo cambiará. Xa o dio o refraneiro popular que che é ben sabio. Morto can, morta rabia. Non sexas insensible. Morreu un grande home, defensor da fe cristiá. Catarina e eu levamos semanas pregando pola súa alma, para que Deus o acolla no ceu. Pois por min como se afunde no inferno para sempre. Ti si que rematarás no inferno. Non empecedes. Tes razón, e non será moito tardar. Se cadra toparei no ali ardendo lume eterno. Blasfema. Dalle. Levas o demo metido no corpo, desde cativa. Pois daquela ten cuidado comigo. Como sabes, o demo é moi perigoso e pode facerche moito mal. Teño a protección divina. Imos rezar, Dolores, imos rezar. Para que todos salvemos as nosas almas. Para que todos nos atopemos no ceo. Sí, pregade por vos mesmas que ben o precisades.
fai esta nena? Reza. O seu xeito, pero reza. O demo. Teñen dentro do corpo o demo. Estabas dormindo. Desculpa. Non dormía. Viña preguntarche se precisas algo. Non, grazas. Todo está ben. Sinto moito o que está pasando. Xo di mamá. Vontade de Deus. Ás veces pareceme todo tan injusto. Xa. Pero ninguén garantiu que a vida fose xusta. Supoño que hai que resignarse. As que sodes crentes tedes explicación para isto. A vontade de Deus. As probas que nos manda. O Valdebaguas. En fin, esas cousas. Hai acontecementos que poñen en dúbida as propias crenzas. Non cho recomendo. Aférrate a elas. Poderán ser falsas, pero alivian. Pola contra, non teño alivio ningún. Estou enchida da máis inmensa desesperanza. Miro para ti, ou mesmo para Sol, e recordo os tempos felices. Cando ti eras unha cativa como ela, de 12 ou 13 anos, espelida e curiosa. Un día preguntáchesme, Catarina, por que non tes fillos? E respondinche que xa estabas ti. Que eras como unha filla para min, que con iso me bastaba. Pero tes noivo, insistiches. Non. Eu amo a Deus. E con iso tamén é dabondo. Era difícil establecer relacións. Os únicos homes que entraban nesta casa eran meu pai, cando viña. O señor Venancio, médico, e don Blas, o párroco da igrexa. Ninguén máis. E de todos eles o único divertido era teu pai. Sí. A verdade é que eu era moi cativa cando desapareceu. Cando deixou de vir. Pero lembro perfectamente o seu bigotiño recortado e o seu amplo sorriso, como un artista de cine. Sí, era alto e guapo. Cando estaba aquí, o pouco tempo que estaba, armábase un barullo nas reunións das señoras, oi? Era moito home teu pai. Con aqueles límpidos ollos azuis conquistaba todo o mundo. Non podías dicirlle que non a nada. Ai, que caso. Sen vergoña, iso é o que era. Un sen vergoña. Non fales así de papá. Se cadra está morto, non se debe falar mal dos mortos. O mellor, como acreditades vos, xusto no intre mesmo de antes de morrer, arrepentiuse de todos os seus pecados e agora está no ceo, a beira de Deus mirándonos por un burato. Vaya chollo, no intre mesmo de antes de morrer, arrepínteste de toda unha vida de pecados. E ala, o ceo. Está vivo, está. E ti como sabes? Porque a mala erva é moi difícil de exterminar. Ese está vivo porque non ven, eh? Porque hai máis de 20 anos que non ven por aquí. Porque eu non lle deixo. Como dis? O que oes, eu non o deixo volver. Farteime das súas andanzas cando ele estaba aquí.
Farteime das súas andanzas cando non estaba aquí. Cando estaba aquí, humillábame indo de moza en moza como un can en celo. Volvía despois de varios días, bébedo eu lindo a seme que botaba para atrás. Non, aquí non tiña que rematar. As súas longas viaxes. Soamente volvía cando remataba os cartos. Viña para que eu lle dese máis, e como non o conseguía, humillábame con todas as mozas que atopaba no seu camiño, ata que eu me rendía e lle entregaba os cartos. Entón desaparecía. E ata a próxima vez. Os homes non teñen xuízo. Pero unha vez farteime. E antes de que el viñera polos cartos, fun eu onda el. E sabes o que atopei? Que? Outra familia. Como dis? Sí. O teu pai tiña outra familia. Con muller, fillos, criada, en fin, outra familia completa. Non pode ser. Claro que era. E seguramente non sería a única. Seguramente tería o mundo sementado de amantes e de familias. Era moi guapo, unha beleza. Bendito. Era, porque agora será un vello engurrado e tollido como a min. Como sabes que segue vivo? Naquel momento pacteino con el. Eu enviaría os cartos e el non volvería nunca máis pisar esta casa. Nin por nós, as súas fillas. Nunca máis. Aceptou de contado. E desde entón eu cumprín a miña parte e el a súa. Eu todos os meses envío os cartos o enderezo establecido. E el nunca máis volveu a aparecer por aquí. Debe estar vivo, porque os cartos nunca me foron devoltos. Por que me contas todo isto? Porque moitas veces a verdade non é o que parece. Moitas veces hai que coñecer a verdade exacta e non a que unha cree. Pois eu seguirei pensando que o meu pai era un home encantador, que nos deu a min e a miña irmá algúns dos momentos máis felices da nosa nenez e posiblemente das nosas vidas. Esa é a verdade exacta. El fíxome comprender a palabra felicidade. Moi ben, pois mentres a ti che daba felicidade, a min ofrecíame o inferno. Atopaste... Respira. Veña, respira. Non é nada. Teño que afacerme a convivir con estes arranques da enfermidade. O cancro non quere que me esqueza que está aí. Ten celos do meu pai e non quere que falemos del. Preparo-che algo para non tosir. A infusión de tomiño. Non. Xa me atopo mellor. Non te decatas, mamá, de que eu agora preciso revivir esas folerpas de felicidade. Son imprescindibles para min. Necesito revivir os momentos que fun feliz. É xa o único que me queda. Revivir a vida. O que deberías é pregar e encomendar a tua alma a Deus. Iso é o que deberías facer. E deixar de mergullarte no pasado, que xa non volverá. Tabúcaste. Hai momentos, hai circunstancias na vida nas que te decatas de algo especial. O teu pasado está aí como o presente. Ás veces máis presente que o propio presente. Telo aí, como nun escaparate, ti podes escoller o que queres revivir. O que queres volver vivir e asolagaste nel con absoluta facilidade. O pasado está presente como a unha mochila chea de recordos da que podes botar man cando precisas dela. Eu preciso moito botar man dela, moito. O que xa prácticamente non teño é presente. E desde logo nada de futuro. O único que me queda é o pasado, así que non estou disposta a cambialo. Somente me queda o pasado. Estou aferrada a él con todas as miñas forzas. A mí non me dixo iso. Que?
A min o señor non me dixo que viña polos cartos. Pero que dis? Unha vez, entrada a noite, escoitei ruidos. Erguime da cama e fun ver que pasaba. Atopei o señor no salón. Estaba facendo as maletas. Teño que marchar. Teño que marchar daqui, díxome. Cando eu non durmo e chamo por ti non oes. E resulta que escoitaches facer as maletas, o señor. Necesito liberdade. Comprendes, Catarina? Liberdade. Vamos, de película, liberdade. Que iso da liberdade? Sí, contestei eu. Ainda que tampouco sabía o que era iso da liberdade. Claro, como todos necesitamos a liberdade. Eu o que necesito é tranquilidade, liberdade. Vaya parvada. E confesoume. Se algunha vez deixo de vir aquí, pensa que é porque non podo. Porque unha forza superior me impide, porque eu sempre quero regresar. Enténdelo, Catarina? Eu sempre quero regresar. E marchou. Vaya escena. O señor confesándose coa criada. Eu para el non era criada. Ah, non? Que eras ti para el, se pode saberse? Que eras ti? Unha máis da A familia. criada. Era moi amable e cariñoso con todo o mundo. Un encanto. É moi fermoso. Con aqueles ollos azuis que parecían transparentes. E aquel sorriso. Cando el sorría, todo brillaba ao seu redor. Cando estaba na casa, todo collía arrecendo a carballo. Aseme. Cando volvía bébedo das súas andanzas nocturnas, ulía alcohol e aseme. Con aquelas mans elegantes e morenas, con arrecendo a lentura da terra. E ti como sabes a que ulían as súas mans? Ti tamén caíches nas súas poutas. Todo o que el tocaba collía ese arrecendo. Por iso te desfacías cando estaba el na casa, polo arrecendo das cousas que tocaba. Puta! Agora caio, aínda que sempre o sospeitei. Cando el estaba na casa, sempre andabas cun sorriso estúpido na cara, como se estivese sempre transportada. Puta! Que és unha puta! Fíxome ver o ceo. Moita penitencia vas ter que facer. Moita penitencia! Todas namoraban del. Todas. Era Satán feitome. Un anxo. Un anxo caído como Lucifer. Era Lucifer mesmo. Non digas sandeces. E ti a filla de Lucifer. Dete unha tola de atar. Somente un ser saído do inferno podía ter aquel comportamento na O alcoba. paraíso. Eu xa desde o principio negueime as súas pretensións. Todo tan Tanta antinatural. vehemencia, todo era Altérome unha sorpresa. soamente de lembralo. Que horrendos Como pecados. resistir o seu pulo, a súa grandeza, Oremos. encheu todo do seu ser. Recemos para quitar de nós estes malos pensamentos. Huracán, un Oremos. tremón, un Catarina, cataclismo. expulsa de ti os malos pensamentos. Imos Un rezar. ser excepcional. Catarina, dame o rosario, imos rezar. Daquela un marcho. Catarina, esperta, dame o rosario. Queres rezarlle a Virxe? É a dolorosa, como a min, Dolores, e como a túa nai, Lola, Lola de Dolores.
Ten o corazón atravesado por unha daga, un coitelo de dor. Ten unha inmensa dor pola morte atroz do seu fillo, que morreu para redimirnos dos nosos pecados. Sí, Xesús, o fillo da Virxe, morreu na cruz para redimirnos dos nosos pecados. Veña, imos rezar. Non queres rezarlle a Virxe? Sí. A ver, xunta as mans. Así, xunta as mans. Así, para rezar. Veña. Non queres rezarlle a Virxe para que a túa nai se poña boa? Así, moi ben. Deus te salve María, chea es de graza, o Señor é contigo, e bendita ti es entre... Pero algo está pedindo, eu non entendo. Ai, non, se va a ser ti máis parva que a nena. Ai, non fales así. E a nena ten unha percepción especial. Xa. Oh. Como te atopas, Lola? Descansa, descansa. Cando chegaches íamos rezar. Agora continuaremos. Non ves? Non quere rezar con nós. Ainda agonizando. E quen de pedir que saquen deste lugar. Ten o demo no corpo. Non é iso. Simplemente non ten as mesmas crenzas que ti, ou que eu. Entón, en que cree? Acaso hai outra verdade? Non o sei. Claro que vas saber ti non sabes nada. Estou preocupada. A súa enfermidade avanzou moito. Recemos por ela. Síntome tan impotente ante a súa enfermidade, tan impotente. Soamente Deus ten o poder para aliviala. Non sei se el tamén deixou de ter poder. Non blasfemes. Nos rezamos e rezamos e rezamos e non acontece nada. E máis, a enfermidade avanza cada vez máis rápido. Dá a sensación de que, canto máis rezamos, máis avanza a enfermidade. Como se no ceo estivesen mofándose de nós. Como se o fixesen adrede. Vos orade, que nós non vos imos facer caso ningún. Es unha descrita. A túa fe ben feble, por certo. A miña fe responde ao que vexo, ao que vivo, responde aos acontecementos. As cousas non son como parece que son. Hai cousas que non podemos entender. Porque a vontade de Deus é inescrutable. Non podemos entendelo todo. Eu sí. Eu creo que sí que entendo. Coido que é moi doado de entender. Supónse que se rezamos. Se rezamos moito. Deus escoitará as nosas súplicas. E nos rezamos, e rezamos, e rezamos para que a enfermidade de Lola se deteña, pero a enfermidade avanza e avanza cada vez máis. Que significa? O que as nosas pregarias non valen para nada, ou que Deus é incapaz de frear unha enfermidade. Non sei quen che metería esas ideas na cabeza. Empezo a pensar que a influencia de Lola che foi moi perniciosa. Non é influencia de ninguén. Simplemente penso. É malo pensar. Sí, pensar as cousas que non se debe é malo. Coido que mesmo é pecado mortal. A morte non debería existir. Non ves? Outra vez desvariando. Non digo a morte, é morte, non. Digo ese tránsito lento e terrible que leva a ela. Esa loita brutal. É amañada, porque sempre vence ela. Non, non debería existir. É o castigo que Deus nos envía. Por pecadores. Debería ser algo inmediato e sinxelo, como quedarse dormido. E debería ser sempre así, pero ese sufrimento inmenso que adiviñas detrás dese rostro cincento. Para qué? Estás me asustando coas túas palabras. Ti mudaches, Catarina. Es outra. Non te recoñezo.
Tes razón, son outra. Que quere esta nena? Pídeme que vai onde a súa nai, algo precisará. Sí, Sol. Coido que vai chegando o momento de tomar unha decisión. Cal, Aquí xa non podemos atendela. sí. Eu sí que podo. Sí, Sol, vamos. Hai sitios onde a poden atender moito mellor. Nena, imos rezar. Debemos rezar. Sí, rezar moito. Veña, xunta as mans para rezar. Anda, xunta as mans. Así, xunta as mans así. A ver, xunta as mans. Imos rezar, veña, xunta así. Así, moi ben. Agora imos rezar. Imos asionllarnos. Ai. Nena, nena. Nena, axúdame. Dame o bastón. Veña. Non oes, dame o bastón. Dame o bastón para incorporarme. Dame o bastón inmediatamente. Non escoitas? Veña. Onde vas, nena? Dame o bastón, volve aquí. Catarina. Tes que cepillarte o pelo. Unha nena boa non pode andar así, toda desarranxada. Non quererás que todo o mundo se ría de ti. Anda, ben. Déixate peitear, muller. Aquí. Se non te deixas peitear, non ves con nós. E sabes onde imos? Ver a tua nai. Sí. Sí. Moi ben. Como unha nena boa que é, sí. Chamaches o coche. Sí, pronto chegará ainda cedo. Puxéronse ben caros os traxes nestes tempos. Se Franco vivise non o permitiría. É un brotaxeto o teu hospital. Sí. Non quería ir. Que? Lola. Non quería que hospitalizáramos. Ali onde mellor está. Aquí non tiñamos medios para atendela. Ali teñena constantemente vixiada. A mí non me importaba atendela. Tía, quen des que atender é a min. Con iso xa é suficiente. Podía perfectamente atender as dúas. Sí, como a semana pasada, que tiveches que cambiar a cama inteira, mesmo limpar o colchón. E esqueciche a miña infusión. Ela non quería ir. Tampouco eu quero estar tollida. Pero acepto a vontade de Deus. Ela nunca aceptou a vontade de Deus. Pero agora ela está enferma. Moi enferma. Por non aceptar a vontade divina. Un castigo. Iso que lle pasa a Lola é un castigo. Deus ten unha crueldade infinita. Non blasfemes. Sol! Deixa de facer iso. Pareces unha tola de atar. É o seu xeito de protestar. Falas mal da súa nai, ela protesta. Pois xa ten idade suficiente para saber as consecuencias dos actos de cada quen. A nena non é responsable. Sol! Sol! Deixa de facer iso, pareces unha salvaxe, unha degenerada. Con reprimendas non vas conseguir nada. Con cariño, con amor.
E como se consegue tranquilizala? Con castigos. Está moi mal educada pola súa nai. E agora atópate a ti que non sabes impoñerte. Non tes personalidade, claro. A nena pensa que pode facer o que lle pete. Pois non. Nesta casa faise o que eu digo. Nesta casa hai que comportarse. Non pretenderás que a nena se comporte de outro xeito. Pois claro que sí. Se desde o principio a educaran coa disciplina que se merece, agora tería outro comportamento. Teño coñecidas que tamén teñen a desgraza de ter netos normais. Só non é un normal. E compórtanse como verdadeiros cabaleiros ou señoritas. O desta nena non é normal. Sol! Como non te comportes, quedas aquí e non vas ver a túa nai. Non pretenderás deixar a nena aquí? Pois claro que sí, un castigo é un castigo. Para a próxima vez aprende. E a súa nai preguntará por ela. Que pregunto que queira. Sol, cariño, tranquilízate, que senón a túa avoa vai te deixar aquí e non te levará a ver a túa nai. Veña, vamos, que xa é a hora. Non a podes Xa deixar debe aquí estar sen aí o ver a súa coche. nai. Se cadra é a última oportunidade que ten de vela. Xa volver a vela no xuízo final, cando todos comparezamos ante Deus. Dolores, que todos imos comparecer, ti tamén. Eu teño a conciencia moi tranquila. Sempre fixen o que a fe cristía estipulou. E a fe cristiá estipula que as nenas non poidan despedirse das súas nais cando estas están xa agonizando. Establece que hai que expulsar o demo do corpo da posuída polos medios que sexa. E o castigo e o sacrificio son os millores medios. No sacrificio está a redención. No sacrificio e na dor atopas a Xesús. Sábelo ben. Pois eu dubido de toda esa doutrina. Ti dubidas porque és unha pobre muller. Ti dubidas porque és un espírito feble, que se non fose por min, se non fose pola miña man férrea que guía o Espírito Santo, xa caeras nas poutas de Satán, onde vai que caeras, se non me tiveras a túa beira. Sí, pode ser. Pero tamén pode ser porque eu non acredito no teu Deus. Non blasfemes! Non acredito nun Deus castigador, inflexible cos febles e algo máis flexible cos poderosos. Non? Eu acredito nun Deus bondadoso, nun Deus que ama o xénero humano, que comprende a súa forma de ser. Eu acredito no Deus do amor e do perdón. Sempre sospeitei que tiñas o demo no corpo. Moita penitencia vas ter que facer para expulsalo do teu interior. Moita penitencia. Xa fago. Aturarte a ti día tras día é moita penitencia, non che parece, dabondo? Pois terás que aturarme moito tempo máis. Toda a tua vida, Catarina, toda a tua vida. Deus escoitará as miñas súplicas. E que lle pides? Que morras dunha vez! Non ves? Non falas ti, fala o demo que levas dentro de ti. Veña, vamos que xa está aí o coche.
Chegará ás 8:30. É moi educada. É moi boa. Enfermeira profesional. Coidarate moi ben. Foi moi bonito. O que? O enterro de Lola foi moi bonito. Os enterros nunca son bonitos. O seu pensamento tampouco foi un tránsito doado. Don Blas falou moi ben. Dixo algunha mentira piadosa, claro, pero falou moi ben. Lola non quería funeral, pero ti empeñácheste, claro. Aquí faxe o que eu digo, como non ia haber funeral. Dame Rosario, anda. Pois ti non querías cederlle espazo no nicho da familia. Menos mal que don Blas te convenceu. Non quero toparme sen sitio cando eu vaya. En fin, que non respetache a vontade da defunta para nada. A única vontade que hai que respetar é a divina. Tes que pagarlle a semana. Que? Quedei con ela en que lle pagaría esa semana. Vas estar moi ben cuidada. Estás segura da túa decisión? Completamente segura. Nunca estive máis segura na miña vida. Mira que ti non estás afeita a tomar decisións por ti mesma. Sempre as tomaba eu. Se cadra erras. Pois por iso mesmo. Xa vai sendo hora de que eu mesma tome as miñas decisións. Moito cambiaches. Todo cambiou. Estamos empezando a vivir outra época, unha época de liberdade. Acabouse que decidan os de arriba. Agora os de abaixo tamén temos a nosa oportunidade. Deixaches de rezar comigo. Para que rezar? Rezar non serve para nada. Vivir é o que eu quero agora, vivir, recuperar o tempo perdido. Ti aferraste a esas túas ideas sen te decatar de que todo cambiou. O mundo é outro, Dolores. Hai que vivir. Como non me vou aferrar ás miñas ideas? Como non me vou aferrar á verdade? Non marches, Catarina, non marches. Non podo quedar. Eu aquí xa non encaixo. Nada do que aquí hai ten que ver comigo. Tes razón, Dolores. Mudei. Caí na conta. O que caíches é no pecado. No pecado de soberbia. Coidas que podes entendelo todo. Pois non. Hai cousas que o ser humano non pode entender. O que ti queiras. Xa está todo disposto. Coido que non esquezo nada. Véxote aí coa túa maleta, disposta a marchar, a fuxir. E lembro o primeiro día que te vin. Sí, foi aquí mesmo. Eu era unha cativa de 8 anos. A tua nai imploroume que te acollese. Somos moitos, non podemos alimentala. A miña nai era unha pobre muller consumida polos traballos de sacar adiante unha prole de 12 fillos. Ao principio resistíme, pero ela insistiu. É moi traballadora e nunca lle dará un desgusto, nunca. E nunca cho dei. Agora sí. Agora todo cambiou. Non se entregan as fillas para traballar de sol a sol pola comida e o teito. Mal feito. Eu fixen de ti unha boa cristiá, ata que se che meteu o demo no corpo. Daquela eu tiña 18 anos e acababa de casar. Era unha moza leda e irresponsable, que se fose hoxe, botaríamos a ti e a tua nai desta casa a patadas. Daquela ti tamén eras diferente. Eu sempre acreditei na lei divina. Nos primeiros anos eras unha muller leda e divertida. Pero aos poucos fuches transformándote. Porque na vida hai que ter unhas crenzas ás que aferrarse. Para soportar a vida hai que crer en Deus e cumprir os seus santos mandamentos. Non, para soportar a vida hai que vivila. Ti estás tesoragando no pecado máis mesto devorador, e nunca vas poder sair del. Non me sermonees como antes. E déixate de predicarme porque eu xa non acredito nada diso. Pasaron cousas que non se poden esquecer. Aconteceron feitos que transforman a calquera. A calquera menos a ti. Porque eu estou en estado de graza.
O que máis me asombra é a soberbia. Antes non me decataba, pero agora vexo con total claridade. Que soberbia. A túa! Xa cho teño dito. Non é soberbia, é graza de Deus. Non rifemos máis. Na hora da despedida, non rifemos. Non cho vou pedir máis. Catarina, non marches. Este xa non é o meu sitio. Pero non te preocupes. Terás noticias miñas. Escribirei, chamarei por teléfono. Mesmo algunha vez virei e viremos de visita. Estás segura de levar a nena contigo? Totalmente segura. El aquí tampouco pinta nada. Este non é o seu espazo natural. Podería quitarcha. Daquela sí que nunca máis saberías de min. Non cometas os errores da tua vida. Non repitas comigo o que fixeches coa tua filla. Ti non podes atender a nena, acabarías enviándolle a algunha institución. Xa falara con Don Blas, un internado de monxas. Si, un hospicio. Señoritas. Xa escoitei a vosa conversa e decidín cumprir a vontade de Lola. Para que veo aquí, Para que fixo o esforzo de volver? Para que a súa filla non acabase nunha institución? Cumpriremos a súa vontade. Somos a súa familia e farémonos cargo dela. Se ti non queres, fareino eu. Vai ser un atranco constante para ti, para a túa vida. Non. Vai ser a razón. O motivo da miña vida. Está ben. Mira aí naquela caixa que hai á beira da imaxe da Virxe. Ábrea. Pero estes son moitos cartos. Colleos e levaos, son para ti e a nena. Non podo coller esta cantidade. Fai non. Nin siquiera cubrirán os salarios que che debería, despois de estar toda a tua vida ao meu servizo. Non podo, de verdade. Fai non pola nena, para os primeiros meses. Tiñaos aí reservados para enviarlos ao seu avó. Pero postos en cumprir pactos, prefiro incumprir este. Daquela el tamén incumplirá o seu. Que veña por aquí, xa verá o recibimento. Daquela... Adeus. Veña, soldalle un bico á túa avoa. Despídete dela. Dechesme un bico. Xa ves. A nena non ten maldade. Adeus. Vamos, Sol. Dasme o dromedario. Deus te salve María, cheia de graza, o Señor é contigo. Bendita ti es entre todas